por que aplaudes? Non sei, jefa, perdón. Por que aplaudes? Non sei, as sensaciones. Que sensación? Estaba aplaudindo todo o mundo e aplaudes ti? Sí. A xente tírase dun puente e tiraste ti tamén a mona. Perdón, jefa. Disculpa, non se volverá a repetir. Hola. Por que non veu o rollo o jueves pasado? Eu son Rafa, agora, neste momento. Ai, perdón. Sí, claro. Atendo a señor! Sí, sí. Perdón. Ai, que tensión. Que tal, amigo? Que quere? Quería algo para o pelo. Como? Quería algo para o pelo. Algo? O pelo. A ver, non me malinterprete, pero igual un pouco tarde. Bueno. Para isto, non? Digo eu, porque si a xente se fose salvable non existiría Zinedine Zidane, por exemplo. Ou Roberto Vidal. Parta un momento, porque ti eres tonto perdido, va. Perdone, señor, que saleu a hora de estudiar e non ten nin idea. Precisamente esta semana chegounos aquí un tratamiento capilar para usted espectacular. Parta mona. Ai, Ted! Espectacular! E no seu caso, canto máis tape, millor. Venga! Ti que me queres, fundir o negocio? É que estaba calvo de todo, parecíame pouco ético. Pouco ético o qué? Non sei, Vamos a ver. Como se chama esta farmacia? Como se chama? Como me chamo eu? Milagros. sí, Por que me chamo Milagros eu? porque che puxeron os teus pais. Tamén. Pero a xente ven aquí á farmacia buscando a esperanza. Pero porque a farmacia antes fora da señora Esperanza. Claro. Fora. De quen foi a farmacia? A farmacia fora da señora que dixeches antes o nome, non me acordo agora. Esperanza. Eso. Fora. Sí, bueno, fora no. Fora da señora Esperanza. Era así, non? Fora. Fora da señora Esperanza. Fora. Eu estou dicindo fora, que estás despedido. Fora, fuera, largo, fuera. Mona. Onde va? Non sei, dixechesme fora. Onde va? Dixeche... Onde va? Arrepentícheste? Non, onde vas ca bata? A bata miña. Non. A bata compreina No. eu. A bata compreina A eu. bata é da farmacia. A bata compreina eu, Milagros. Comprastela ti, onde está a factura? Está la fora, a factura. ¿Dónde está la factura? Arreando. Hombre. Dios, que te fixo. Non hai máis que inútil. Que tal, Milagrito, como vas? Como pode saber a xente solo con mirarme que estou solteiro? Isso é espectacular, Que lle pasou a chavala Rafita? Levaba mala cara. Que lle pasou? Despedino. Joder, outra vez. É a cuarta vez na semana que o despides, Joder.
tes menos paciencia que el pocholo, joder. La madre que te parió. Pobre chaval. Bueno. Podía ir a tú sí que vales perfectamente. Vou tomar a... E é a terceira vez na mañán que ves mirar a tensión. Bueno, porque teño que mirar a tensión, claro, hombre. Pero ti estás tomando as pastillas que che dou o médico para a tensión. Joder, se tomara as pastillas non me facía falta mirar a tensión. Hombre. Joder. Claro. Digo eu. No. Digo eu. Se tomas as pastillas para a tensión hai que mirala tamén. No, eu miro porque nas tomo. Quero ter a tensión controlada. Unha cousa é controlar e outra cousa é vigilar. Bueno, vigilada, eu tiño vigilada, Bueno, controlada. Deixa mirar. Como a tes? Espera. Espera que me baixen as pulsadillas un pouco. Ostras, perfecta, 12-8. Joder, parece que foi Dios. Voulle mandar un café doble. 12-8. Vou beber a hoja do mar directamente. 12-8. Chicho, Chicho. Que? Igual era ben enchufada. Florinda. Carallo. Este chito animal print, Florinda. ¿Y usted? Flora, ¿qué tal? Muy bien. Dime, ¿qué querías? Cianuro. Que dixo? Cianuro, ai, deuche o médico a estar jodida, eso é que estás mal, eso é que non hai. Moi ben. Cianuro. A ver, Flora, o cianuro é veneno. Pa que queres o É cianuro? igual. De ratos. Se é por ratos, non fai falta que lle poñas cianuro, pos un pouco de ratibrón e xa Non arreglas. funciona. Non funciona, non. Miña sogra tiña ratos na casa e démoslle unha cucharada de ratibrón pola mañá, outra a mediodía, outra a noite a vella e os ratos seguían entrando. Igual. Flora, pa que queres o cianuro? Para. Caro morreu a vella, están os irmáns agora co tema da herencia. Para repartir o da vella. Non me digas, quedastes para comer mañá con teus irmáns. Toma. E vas facer ti a comida. Claro. E van comer todos teus irmáns e ti non vas comer, non? Polo que sea. Muy bien, Florita. É lista, Hombre. Non se espera. Non se espera menos dunha señora que quería leopardos. Eso, é lista. Hai un problema. Espectacular. Ahora, porque... Que che vai dicir? E o leopardo aguanta che do pastor, porque o pastor e o leopardo aguanta dentro. Pero, coita, Chicho, por favor. O problema é canto cianuro lle dou. Dan bastante. Home, Unha bolsa. Milagros, o veneno non hai que chorarlle. Quero dicir, canto lle boto para envenenar? Joder, botalle o que teñas. Non é son 2 cucharadas. Cando lle puñaron a bomba a Carrero Blanco non anduveron midindo que cantidad. Poñe o que teñas ali. Vouche traer todo o que teña, vale? Que lles vas facer para comer, para botarlle veneno? Que lles vas facer? Un cocido. Non lles fagas brécoli ou quinoa, No. Quinoa non lle fagas, porque esa mierda é tan sana que igual nin morre nin co veneno. Sí. Faille callos. Méterlle o cianuro no medio dos callos, pero tocárjalle ben, Que parece picante. Bumba, aí va. Flora, hai un problema de caraxo. Por qué? Teño o cianuro caducado. Entonces, que facemos? E se está caducado, mata máis ou non mata? Claro, que sepa matar. Entón, ao estar caducado, Estará igual, non non? mata.
Ti leva Eso é así. como un cacahuete. Un cacahuete se cae nunha piscina, sigue sendo un fruto seco. Oh, carallo, Moncho. Toma, coita, fruto. Ti leva así, malo será. Home, tamén lle das en grano, dallo moído. Tens que moelo tú, bueno, a traballo. Cárgalle. Estás guapísima. Está moi nova, verdad? Está moi nova, Florinda, Está estupenda, Está moi nova, está moi ben. estupenda, Vou sí, mirar a señor. tensión. Bueno, Pero vai mirar a atención outra vez. se mata os irmáns, xa nos enteraremos. Home, xa nos enteraremos pola televisión, máis que nada. Sobre todo polos de Hora Galega, que están seguido pendientes da actualidade, justo es eso, sí. Boas. Hola. Pola camisa pode ser o home de Florinda perfectamente. Hola, que tal? Boas tamén, Oh, señor. por favor, cousa máis bonita. Cousa máis bonita, por favor. Milagros. Qué bonito, Qué traballazos fan ahora en Turquía poñendo pelo, verdad? Señora, Está fágame un espectacular fágame un esto. favor, señora, que todo este meu. Tire de aquí. Milagros, contrólate, por favor. Tire de aquí. Quició pola criatura. Ai, sí, aquietes. Sí. Por favor, teña... Canto tempo ten? Neonato. Ostras. Neonato. Como é o xogador do Deportivo, o Donato? No. Se é de alguén do Deportivo, é de Diego Tristán. Seguramente que era o que andaba de festa por aí. Bueno, hombre, bueno. Entonces que van buscar algo para os gases, verdad? Porque igual non lle deixo dormir de noite. Non, a verdade é que veño a deixarlle aquí o bebé. O sea, esta nena é súa. A nena, súa. Perdón? E que tiña que pasar, estás cos Cuba Libre, estás posta loca, co Jagermaster, que tiña que pasar un día, non sabe nin por onde pa. Non. Estás loca, estás aí, o amor libre, o amor libre, o Que amor no. libre. Vamos levar un Estás o bofetón. amor libre, bebes 2 Cuba Libres, e eu propoño un trío con tua irmá e dísme que non. Venga, mierda! A ver, non é iso, a min gustan maduras, pero non tanto. Quero dicir, está Moita xa maduración. Está xa para caer do árbore. O que quero dicir é o Teño seguinte. kilómetros, pero de chapa estou intacta, Kilómetro cero. Kilómetro cero, para entrar a E vivir. sempre en garaje. Escoíteme un momentiño. Dígame. Eu merquei aquí un preservativo fai 9 meses. Da marca Turrex Contacto Total. E houbo contacto total, No. Aí non engañou a naide, Poñía contacto total. E aquí, que eso é... E aquí ten vostede o resultado do que venderonme nesta Mira, farmacia. ten que disculpar usted, pero eu a usted non vin na miña vida. Non, se non me o vendeu vostede. Foi un chaval que ten cara de non ser o máis listo da clase. Como era? Pudo ser Rafa, pudo ser Rafita. ¡Rafa! ¡Rafa! Este foi. Dime, jefa. Este foi. Estás despedido. ¡Desfora! Outra vez. ¡Fora! Me da tempo. A ver, Milagros. Milagros. Non lle dá tempo nin ir á Seguridade Social a darse de baixa, Coita unha cousa, eu comprendo totalmente o que me está dicindo, pero como usted saberá, se foi un fallo do preservativo, terá que usted reclamarlle ao fabricante. Con preservativo, o mismo preservativo, para min, podes usar, para min, máximo 2 veces, unha por un lado, outro por outro. Máximo. Máximo, máximo. Máximo. E xa non é como debía ser, Mellor recomenda unha vez nada máis, pero máximo 2. Unha por un lado, dáselle a volta por outro. Pero, claro, tú tamén
podemos nos quedar que cativa. Eh? Se nos quedamos que cativa, criámosla nós. É preciosa. Esta cativa, ao nacer aquí na farmacia, podíamos chamar Hello Catil. Mira, fai favor e arranque usted e mala meniña de aquí. E se ten algo que reclamarlle, reclámalle ao fabricante, vale? Que eu non teño nada que ver. Señora, se non se fai cargo da nena, prepárese para unha boa demanda, porque son abogado. Teño aquí colgado. Como se chama a nena? A nena chamase María Daín. María. No, María Daín. María Daín. Sí, María da indemnización, que me vas dar ti, porque isto non pode ser. É o que toca. Vai en serio. Sí, sí, totalmente, non me rindo, Vanche quitar a farmacia, vante joder, vante quitar a lancha da droga, vanche quitar... Non perdín un caso na miña vida, eu. Vamos a ver unha cousa. Non perdín xamais. Eu a estas alturas da vida, como usted comprenderá, non me podo facer cargo da criatura. Se se fixo cargo a Obregón, podes facerte cargo ti. Perfectamente. Perfectamente. Verdad ou mentira? Home. Vamos a ver, vamos a ver. Non se podería arreglar isto dunha maneira amistosa. Home, mellor un mal acordo que un bo pleito. Sí. Xa din. Mire, facemos unha cousa. Eu levo a nena para casa, pero vostede ten que botar unha man coa manutención. Sí. Todos os meses. Sí. Falemos, por exemplo, unha cifra así, 1.500 euros. 1.500 cada mes. Cada mes, cada mes. A nena come moito, Voulle dicir unha cousa, eu conozco a Milagros, que criei-me con ela, deume de mamar de pequeno. Sí? Milagros pode ser moitas cousas, pero Milagros nunca se poñerá a negociar ca felicidade dun neno. Con 1.000 euros chegaría. Mira, con 1.000 euros xa, ai que niña máis bonita teño eu. Verdad? Nada que ver, nada que ver. Encántame. E veño o mes que ven outra vez aquí, Sí, sí. É que eu a Rafa mato, hombre, eu a Rafa mato. Madre que lo parió. Que veñe que daban os pantalóns de pinzas, ¿verdad? Madre mía. Bueno, malo será, tranquilo, non te poñes así, foi un preservativo, saleu mal, e listo. No. Tamén a Pantoja saleulle mal un fillo, eso non pasa nada. Non sei, pero eu espero que só fora un preservativo que saleu mal, porque como foran todos os da caixa... Para. Esta caixa de control, de canto é isto? De 6 preservativos. Bueno, foi un. Malo será cos outros 5.